facer. Temos que ter autoridade para as aguas interiores gobernadas nós. Iso é un exemplo que vou poñer aquí claro tamén que se sepan, porque moita xente ten moito desconocemento do mar. Como un barco de pesca artesanal que anda con niños e detas teña que estar sujeto a un TAS porque o dixa Bruselas. Quen é Bruselas para que nós, o sea, temos que tirar as redes ao mar e o peixe que ven temos que tirarlo. Cando é unha pesquería, a pesca artesanal é unha pesquería que vive de lotes, non vive de grandes pesquerías. Vive de, se colle un lote de sardas, ten que vender un lote de sardas. Se colle un lote de chocos, ten que vender un lote de chocos. Como ten que tirar o 50% dos seus lotes ao mar? En que cabeza humana colle iso? En que cabeza humana colle iso? Por iso, non podemos deixarnos levar por Bruselas, temos que gobernar nosas aguas.